miramos ao noso arredor, dámonos conta de que non sempre temos as mesmas oportunidades. Este era o caso de persoas como Carmela, Antón, Bea, Lolo, que ante as injustizas decidiron xuntarse nos anos 90 e dar vida a Cogami, unha organización que defende os dereitos das persoas con discapacidade en Galicia. As persoas son o centro de todo o que facemos en Cogami, creando oportunidades en centros especiais de emprego de iniciativa social e a través dos nosos servizos de emprego e formación, prestando apoios en centros de recursos e nos servizos que ofrece o movimento asociativo e tamén informando, orientando e sensibilizando, asesorando no deseño de espazos accesibles, fomentando a autonomía persoal a través dos apoios e recursos que a persoa poida necesitar e tamén promovendo o lecer, o deporte e o voluntariado. Co apoio de Cogami, somos moitas as persoas que, como Carmela, Antón, Bea ou Lolo, temos o noso proxecto de vida, demostrando día a día que somos capaces.